A morte dun motorista nunha colisión na Estrada Nacional Sexta en Lugo causou unha fonda dor e tamén rabia entre os compañeiros do motoclub ao que pertencía o finado. Denuncian como causa do sinistro unha imprudencia por parte do condutor do coche contra que o bateu, un home de idade moi avanzada que puido superar a liña continua e mesmo, segundo eles, conducir sen luces. O accidente en que morreu o motorista Enrique Rois Iglesias causou un fondo pesar en Lugo, en especial entre os máis de 30 compañeiros do motoclub Muralla Racing. De feito, a metade deles acompañábano cando se produciu o sinistro que tivo lugar na Nacional Sexta á altura de Ramil. Segundo denuncian, unha neglixencia grave puido causar o suceso, xa que todo apunta a que o coche que bateu contra a vítima, conducido por un nonaxenario, sobrepasou a liña continua. En ese tramo hai 3 carriles, un de baixada con liña continua e 2 de subida, e o vehículo estaba no medio dos 2 carriles de subida. O que me chama a atención é que todo o mundo que comunica por ali, xente que estaba por ali, dice que o vehículo iba sin luces. O pobre nin o viu e xa tragou así o accidente tal cual, e levou un golpe deses frontales moi fastidiado. E sinteste impotente cando ves que é un señor que ten 90 anos, que é un señor moi maior, que viña desde arriba xa por ese carril, que tuvemos ali xente de testigo que iba detrás de él, e nós cando vimos polo outro carril xa agarrámonos calmos a cabeza. Con 62 anos de idade e de carácter amigable, Enrique Rois levaba 3 décadas vencellado ao seu motoclub e guardaba relación con outros da contorna, polo que era unha persoa moi apreciada. O accidente que acabou coa súa vida produciuse meses despois de retirarse e de mercar a moto que sempre quixera ter. Encima tiñamos a reunión do motoclub, tiñamos a cena, que facemos unha cena todos os anos. A parte era unha persona que sempre estaba de broma, animaba a todo o mundo. Levamos 30 anos no motoclub, ele estuvo desde o primeiro sempre, ele chegou a estar na directiva, era unha persona que contábamos sempre, un máis da familia nosa. Entón, para nós foi un pau moi duro. Evidentemente, é fastidiado para todos os motoclubs, porque isto sínteste desprotegido. Mentres os compañeiros e familiares do moteiro gardan dó polo seu pasamento, a Garda Civil de Tráfico está a investigar as causas do sinistro.